Os nenos da cola de Cruzodiño recibimos un sobre que llegaba de Brasil. ¡Qué sorpresa! Dentro había uns aros de cores. ¿Qué serían aqueles aros? Imos buscar información en internet, libros, contos, revistas. ¿Por qué son 5 aros? Porque están unidos os aros. ¿En qué orden se colocan? Porque teñen diferentes cores. De que país será esa bandeira? Pegámonos na bandeira? Sí. Xa descubrimos o que significan eses aros de cores. Azul, o de Oceanía, dos océanos e mares. Negro, o aro de África, igual ca dos seus filliños. América, vermella, os indios non son branquiños. Europa, verde dos bosques, e Asia, do sol nacente. Mirade para alí, que será iso? É a antorcha olímpica, que se acende en Atenas, Grecia. Vai transportada por moitos deportistas en relevo ata o estadio onde se celebran os Xogos Olímpicos. E préndese no pebeteiro para iniciar as novas Olimpiadas. Dentro da carta tamén viña unha petición para que o CEIP da Cruzodiño participase como país invitado. Así que toca entrenar duro. Adestramos moi duro, días, semanas, meses. Xa preparados para os xogos, collemos o avión e o barco para ir a Brasil. Polo camiño, miramos o mar e moitos de nós asomamos as nosas cabeciñas para ver a estatua do Cristo de Corcovado e o Estadio Olímpico. Era xigante. Emocionados, consultamos a táboa coa información dos competidores e fixámonos nun equipo que doaría as súas medallas aos máis necesitados. Entón, todos comezamos a dubidar sobre o que faríamos. Coñecimos a moitas persoas de diferentes países que nos ensinaron moito sobre as súas culturas. Había moitos estadios cheos de xente, con diferentes pistas e moitas luces. As Olimpiadas sempre teñen unha mascota que as representa. As de Brasil 2016 son Vinicius e Tom. Había 3 medallas para os gañadores, unha de ouro para as que quedaban no primeiro posto, as de prata para os segundos e a de bronce para os terceiros. Nós tamén temos as nosas, porque gañamos algunha competición. Entrenamos moi duro para conseguilo. Na viaxe de volta visionamos unha película na que aprendimos moito das Olimpiadas. Tamén hai unha categoría de Xogos Paralímpicos. Aínda que este ano se celebraron en Brasil, a súa orixe é grega. En Barcelona 92, a nosa mascota era Kobe. Os xogos eran un tributo ao deus Zeus. Na antigüedade decretábase unha tregua durante as Olimpiadas.